os galegos e o Camiño de Santiago. Ai, que original. Vamos, Custodio. Vexes como teño razón? Que? Que para facer o Camiño de Santiago antes hai que ir ao súper. Descarado ir ao super malo mazo. O que ten que ser demasiado ir con cartos, xa que sí? Descarado, neno, como se puxo segureta por nel, Pero se puxo como unha fiera, que ven tanto rollo. Es que somos mazo de sensibles, Custodia. E por nel xa, Tan se estresado. chingan todos. Sí. Habrá que descargar, non? Descarado. Aí va. Vaya kit de supervivencia, Que pasa que non me queda moi claro. É para que queremos isto, non? Pero, Custodia, ti es parvo perdido, neno. Que? Pero ese nos chame mogollón polo camiño. Non ves que o cambio climático ven petando forte, Custodia? É verdad, tío, claro. Mira que guai esta butina, como mola. E por que queres? Para apartar as puriletas que van diante, controlas. Despacio, aí está. Claro. Mira. Aparta, Puril! Claro, así se fai o camiño moito máis rápido. Está guai. Bueno. Non sei, pero para min que nos falta algo, Custodia. Pero se temos de todo. Habría que coller algunha cousa da casa, algunha cousiña, non sei. Xa está, Custodia, a tele, neno, a tele. A tele? Sí, Pero para que queremos la tele, tía? Custodia. Que? Tú estás a por meu perdido, neno. Por que? Estás atontado. Por que? Pero ti non te que queres facer o camiño e non ver a tele, Custodia. Pero non ves que por aí adiante non teñen a galega. Non teñen a galega? Non, Custodia, se non a levamos nós. Pilla a tele, neno. Pois será mellor. E digo eu, é isto para que o queremos? Custodia, de verdad, Cabecita loca, cabecita loca. Vamos a ver. Así vamos controlando o que nos queda de guita. Controlas. Buah, tía, é que ti estás en todo, chorga. Custodia, déxate de historias e hai que recoller todo isto, neno. Imos... Sí, que hai que marchar a Siña, que hai un mogollón de monumentos e de igrexas preciosas para ver no camiño. Buah, pois veña, vamos. Igual levamos cousas demais, Custodia, sempre desqueixándote. Eu tamén levo algo. Xa, pero pesa moito. E non levamos roupa, só que levamos posta. Pero para que queres máis roupa? Non ves que o camiño xa non pode durar máis de 10 días, Custodia? Bueno, daquela non digo nada. Uau! Mima, Custodia! Mira, que cousa máis maravillosa! Isto é o que te decía eu con que íamos ver cousas antiguas moi bonitas. É a cousa máis fermosa que vi na miña vida. Debe de ser unha igrexa romántica medieval da época dos romanos. Descarao, Custodia. Ves, vale a pena vivir para ver cousas así, Custodia. ¡Atención a todos! ¡Atención! ¡Tenemos serios problemas! ¡Estamos cayendo en picado! ¡Estamos cayendo en picado! ¡Ay, por favor, que vos morrer! ¡Que vos morrer, cariño! ¡Ay, que vos morrer! ¡Ay, qué desgracia! ¡Ay, qué desgracia! Por favor, teño que dicirse algo. No, Pepe, agora non. Sí, agora sí, non podo morrer. Non podo morrer e levar isto conmigo, non podo. Sabes a nosa veciña do cuarto? Sí, Pepe. Teño un lío con ela. Somos amantes. Ay, Pepe, non sabía que nese tipo de líos era el porco, Pepe. Da igual, total imos morrer. Por certo, Pepe, o noso fillo non é teu. Pa unha vez que vou un taleiro, así... Só foi unha vez. Non, Pepe, veu moitas máis, o que pasa é que veu unha vez sen condón. ¡Qué horror, qué horror! Es una desgraciada. Cariño, pero ainda teño algo máis que dicirche. Ai, Pepe, Sí, máis, ainda máis. Sabes cando teu pai e máis eu imos xogar o tenis os sábados? Sí, Pepe, sí. Non xogamos o tenis. Non? Xogades a brisca? Tampouco. Somos amantes. Ay, qué desagradable, Pepe, por favor. A mí gústame. Ay. Bueno, total imos morrer. Atención, xa pasamos o perigo. Dentro dun momento
efectuaremos a nosa aterraxe. Deamos gracias a Deus. Mañá imos ter a casa dos meus pais, Ai, que rollo, Xa quedamos. A 9:30, non? Como sempre. Que pasa? Xa están os resultados das análisis. Este home está moi mal. A ver. Está morrendo, fíxese. Moi ben, pois non hai problema. Va a salir, dixo. Eu? Pero é que eu non sei que me dá. Pois hai que utilizar a psicología. Dicirlo directamente. Pero que non sexa un trauma para el. Poñerse no seu caso. Que non sexa duro. Xa sabe, sen presas, con calma. Xa, doutor, pero é que... Mira, aprende. Teño algo que dicirlle, é moi importante. Xa ten os resultados dos análisis? Temos os resultados dos análisis e non temos dúbidas, porque apuntan todos cara ao mesmo sitio. Temos o resultado definitivo. Que maravilla, que peso me quita de arriba, doutor. Pois xa ve, porque aquí somos bastante profesionais e sabemos exactamente que é o que lle pasa. Pero que me vai dicir a min? Que somente tardaron ano e medio en darme cita, que maravilla. Para que logo digan, que pasa, periquita? Cariño. Doutor. Pero que pasa? Que pasa? Non ve que estou ocupado? É que non me dá o resultado dos análisis e teño o coche aparcado en doble fila e teño me dá como levo o indastre. Ai, os análisis, sí, home, xa me lembro, verá, vostede vai morrer. Vai morrer daqui a pouco. Non, daqui a nada. En fin, xa me extraña que siga falando. Ata logo. Ui, dixen ata logo, que tonto. Seguro que non lo volvo a ver. Que teña sorte no tanatorio. Psicología. Imbécil. Ai, Trotsky, aquí sí que estou ben no camión e non na casa. Ai, que familia. Esa familia está menos unida que o banquillo do Madrid. É que digo todo. Mira, voy a parar a aqueles dos que me parece unha parella simpática. Suba, amigo, suba. ¿Qué? Boas. Muy buenas tardes. ¿Qué tal, home? ¿Qué? ¿De paseo? De paseo ni que niño muerto. Pero luego, ¿cómo sois los gallegos? Que todo lo queréis saber, ¿eh? Soy curioso. Bueno, curioso y cazurro, ¿verdad, Cari? Bueno, tú cállate, que tú vas por el mundo sin enterarte de nada. Bueno, señor, aquí lo que hacemos mi parienta y yo es lo que es el Camino de Santiago, por una promesa. A ver, é logo que fan no camión. Camiño hai que facelo andando. No, ¡hala! Ya estamos, no, si vamos a hacerlo como queráis vosotros, lo de los estatutos. No, señor, yo no hago el camino andando, lo hago como me da la gana. Yo lo hago de rodillas. Pois así non lle vale, teño que parar. Y dale, que tenéis los estatutos metidos, macho, los gallegos, los catalanes, los vascos, desde luego, como soy, Cari? No, tú cállate mejor, que tú es abrir la boca y subir el pan. Vamos a ver, usted enterado. ¿Usted ha visto que en algún lado diga que no se puede hacer el Camino Santiago en camión? Mira, a mí non me veña con historias, eu que quero chegar á casa para ver unha película de chicas eu tranquiliño. ¡Ahí la ha dado! ¡Ahí la ha dado! ¡Qué respuesta de gallegón! ¿Verdad, Cari? No, tú déjalo, que esta como se ponga aquí mi santa larga, le digo que no para porque esta tiene un pico la muy burra. Xa se lleve que está unha labia. Bueno, qué jodido el gallego, qué ironía tiene, qué taimados son, Bueno, pues venga, nosotros a lo nuestro, que hemos venido a hacer el Camino Santiago de rodillas, así que venga, Cari, de rodillas. Pero que fan, home? Ainda van a fastidiar a tapicería? Oh, ya podía tener usted un camión un poco más grande, ¿verdad, Cari? Bueno, no, tú cállate, que tú de lo que es el transporte pesado no tienes ni puta idea, pero es que ni puta idea. Venga, jefe, rapidito, que tenemos que llegar pronto a Santiago para ver el botafumeiro de los cojones. Sí, sempre se lle dara na cabeza. Por favor, síganme. Teñan a bondade. Son o seu guía turístico para mosarlles a fermosísima cidade de Santiago de Compostela. Se vostedes teñen algunha dúbida, non dubiden en preguntármeme. Bueno, pois esta é a famosa Praza do Obradoiro. Isto de diante é a catedral.
Aquí á esquerda, o Hostal dos Reis Católicos, e xusto detrás o edificio do Concello. E ali foi onde lle dei eu por primeira vez un bico a unha chavala. Pues qué bonito, Cari? ¿A que sí? Bueno, tú cállate, que igual abres la boca y jode el momento. ¿Sigo usted? E aquí está a Praza de Pracerías, que colle o nome do oficio dos artesáns que traballaban este nobilísimo metal. Ali toqueille por primeira vez os peitiños a unha chavala. Os tiña tesos, duros, firmes como queixos de tetilla. Joder, gallego, como nos estamos poniendo, macho. E isto é San Martiño Pinario, unha maravilla da nosa arte. Mira, viches, debaixo daquela columna. Toqueille por primeira vez o cuello a unha chavala. O tiña blando, fresquinho, desfacíase nas mans como queixo. Índame une. Bueno, e isto é o Hostal dos Reis Católicos. Aquí na Idade Media é onde curaban os pelegríns. Oiches, e aquí foi onde lle toquei por primeira vez o hemisferio sur a unha chavala. A Pachocha. Hostia, la Pachocha. Oye, ¿y podríamos nosotros ir a ver lo que es el interior de...? Agarra o momento que estamos, o que estamos. Bueno, toquei a base de ben, pero levei unha sorpresa, porque non era unha muller, era un travesti. E tiña unha barra de pan que aquelo daba medo. Pero me dixe, Avellán, ti bótate pa diante, porque unha oportunidade como esta igual non se volve a presentar. E veña. Chamábase José Antonio. Facíase chamar Mimí, pero chamábase José Antonio. Era tenente da Legión. Tratoume moi ben, foi moi cariñoso comigo. José Antonio. Permítame usted. Que tempos. Epa. Bueno, pois, aquí remata a visita a famosísima cidade de Santiago de Compostela. Espero que estén satisfeitos, agardo velos por aquí o ano que ven. Bos días. Venga, nos vemos, paisano. Qué cosa más bonita, más bonita, más bonita. Bueno, y qué romántico, ¿verdad, Cari? Bueno, tú cállate, que tú lo más romántico que has visto en tu vida ha sido una vasija llena de morteruelo. Anda, anda, venga, pasa que me tienes contento. Vámonos al Franco a ver si nos dan algo de comer. Os tiranos mortos en O Prezo Xusto. Benvidos ao Prezo Xusto. Benvidos ao Prezo Xusto. Hoxe temos con nós a Hitler, Stalin, Mussolini e Pol Pot. Vale, teñen que adivinar o prezo deste bolígrafo. Ai, meu Stalincillo del alma, temos que acertala, A min tanto me ten. Eu non entendo nada de prezos. Non ves que eu son comunista, idiota. Tío, que é ser parvo? Hai que ter psicología. E mandando xente a Siberia moi bo. E matando xente ainda mellor. Pero psicología, cero. Ahora me vai rañar o collón por aí adiante. Déxame en paz. Tu volvas a dicir eso, mándoche unha hostia que te imploto contra o plasma este. Ándate. Non podemos seguir así. Temos que facer que a xente nos vexa con outros ollos e non como a tiranos. Hai que conseguir o cerebro e o corazón da xente. Eu xa os teño. Aténdeme aquí. A ver, canto podemos decir que vale o carallo do bolígrafo ese? Sei de un precio, non sei, a mí facía unha compra os da Gestapo e non sei canto valen esas cousas. Ai, non sei, a mí non me rompa la cabeza de tío que che peta. Diría algo, que sí. A ver, digo eu. 20 euros! A ver o que dicimos, non, papá, hostias, que este Hitler era moito de bolígrafos. Eu non teño ni idea. Te deixame a min. 30 céntimos. A ver, como non acertes, espanto chunga que bailas. E o prezo xusto é 30 céntimos. Acertou, Pol Pot. É que na casa aí calgábame eu de facer a compra. Es criminal. Ala, veña que vos dean. Anda aquí a rañar a baita, e así chegamos ao final do programa de hoxe. Así é todo que ben estivo, É que ese Mussolini ten unha retranca ao cabronazo. Pois non será galego. Ai, dis que sí, Eu creo que por parte da nai, creo que era. Vale, nos, o noso. A ver que lle facemos ao camiño de Santiago para lle sacar tallada. Sei, Marcos. A ver, os peregrinos eses en que veñen. Home, ti desde logo mira que és ignorante, Lino. Que van vino? Xo di a palabra, peregrino. Vayan andando. Es que pode ser normal. Os cachos caen en Francia e vir andando. Xo sei que é un atraso, pero que queres? Queren vir andando, vayan andando. Pois logo é o que hai que cambiar. Pode vir andando, home. A ver, ti cando vas ao centro, onde deixas o coche?
Carallo, onde podo. Normalmente en doble fila, ou na dos minusvarios. Pois aí está, home, os peregrinos veñen andando porque cando chegan a Santiago non teñen onde meter o coche. Onde o meten? Un parque. École cuá. Hostia, claro, facémoslles un parking e que veñan todos en coche. E para o ano que ven, facemos o asfaltamos. Aí está, home, un parking nos baixos da catedral. Hostia, que un churrasco fan aí. Non, home, non, a parrilla da catedral non, a outra, a vella, a que está sen recebar. Claro, ti dis a catedral de Santiago ali no Obradoiro, caralho. Hostia, pero iso é unha ideaza de... Hostia, pero non vai poder ser, están os hippies eses só, como les chaman, os... Os arqueólogos. Eses, que non deixan escavar porque dis que atopas cousas, osos e xente morta, que manda carallo, que vas a topar, xente viva ou... Eso teño todo a mañá, ti tranquilo, está todo aquí. Deixa que che vou facer un croquis. A ver. Carallo, niño, desta deixes lleno, cravo. É que eu cando me poño, amigo... Sí, señor, se non podemos escavar debaixo, subimos a catedral ao carallo. Home, sí, é que queixa hai ninguna. É que verde, isto vai ser un bombazo. ¡Adiante! Bos días. Bos días. Con permiso. Pase, pase. Que tal? Como andamos, abogado? Vostede dirá. Bueno, vamos a ver. Traigo aquí unha idea, a ver que lle parece. Moi ben. Penso que é moi boa para Galicia. Sector turístico. Sí, señor. O que fai falta para Galicia son ideas, precisamente. Home, o turismo non é a miña especialidade, pero son todo ouvidos. Fale, fale. Isto é unha cousa moi sinxela. Trátase dunha ruta, un camiño. Atención, sae de Francia e chega a Galicia. Naturalmente pasa por todo o norte de España, por Palencia, por Castela, e remata en Santiago de Compostela. Polo medio hai moitos monumentos, igrexas, pontes, abadías, cousas destas. E en Santiago, a catedral, e funcionando o botafumeiros para que vexan todos os europeos. Home, iso é moi bonito, pero claro, xa está inventado. Que me digo? Claro, amigo, vostede está falando do Camiño de Santiago, do Xacobeo, propiamente dito. Sí. Bueno, sí, pero non é exactamente eso. Atenda, na miña ruta, a xente faría o camiño en pelotas. Voulle dicir unha cousa, é a idea máis brillante que escoitei na miña vida. Ah, que sí? Sí, señor, xa o estou vendo, o Camiño de Santiago. Todos en pelotas. Os vellos en pelotas, os novos en pelotas. Os pelegrins en pelotas, as pelegrinas tamén en pelotas. Nos conventos, os monxes en pelotas e as monxas en pelotas tamén. Os ciclistas en pelotas, os que van a cabalo en pelotas, os albergues, os recepcionistas, todas en pelotas. E nos restaurantes todos en pelotas. Bueno, se acaso poderían levar un bastón. Home, tamén poden levar a cuncha do pelegrín, pero sin que lle estape nada, non? Ostras, a cuncha, a ideaza. Sí. Oh, xa estou vendo toda a xuventude europea en pelotas. Por Ponte da Reina, en pelotas. Pedrazuita para arriba, en pelotas. Por Palencia, todos en pelotas. Carajo, Palencia, que frío, non? Vaya cistitis. Vou dicir unha cousa. Se hai devoción, non hai cistitis. Saíme do coche. Sí, xa sei. É que é moi rápido, non? Sabe que pasa? Que levo algo de presa e entón, pois, iba así apurada. Non aparei por iso. Ah, non? Xa, é polo do carné. É que eu teño caducado, sabe? Entón dixino na casa. Ademais, como tal, teño un cuñado en tráfico, pois malo será que nun par de días... Non, tampouco foi por iso. Non sei. Xa! É polo de privar. Home, estou algo contentiña, pero foi o típico, non sabe? Un par de vermús, 2, 4 viños... Non, muller, que non foi por iso. Pois xa non sei, non se me ocorre. Xa sei. É polo de coller o coche. Collino ali no parking del campo. Que, mire, sabe, teño un sobrinho que é delincuente. Entón aprendemos a abrir as pechaduras. E écheme moi cómodo, sabe, non? Collo un tiro.
Usted sabe onde está? Non. Acaba de pasar o desvío para a igrexa románica de San Mamé de Peregrino. Carai. Non, carai, non me tomo pelo, Non me tomo pelo que en papel o me meto no caldeiro non me sae máis. Como pode pasar de largo así a desviación, muller? Hai que sacar unha fotografía aí. Leva a cámara. Pois casualmente aquí, nesta cazadora que sei que é unha, pero claro, é desechable, non sei se valerá. Acabades comigo, Unha cámara desechable para sacarles unha foto da igrexa románica de San... Então, mire, hoxe estou de boas, ten sorte. Márcheme e váyame sacar a foto, Sí. Bote para atrás e vai sacar a foto. E que saia a igrexa atrás. Sí. A igrexa atrás. Sí, mándole a algún sitio. Manda unha foto a jefatura e retire a denuncia. E sorrindo, Ahí vou. Se marcha sin cinto, sin nada. Ola, boas noites, Galicia. Que tal, Galiza? Benvidos a unha nova edición de O Máis Galego. Esta noite temos dous convidados de excepción dunha banda Ramiro Antúnez Moratillo. Un turista recén chegado da meseta. Que tal, Ramiro? Pues fenomenal, aquí, ya ve usted, con lo bien que lo trata uno a la gente de por aquí, pues fenómeno, ¿no? Y lo bien que se come, oiga. Bueno, si hasta cuando llueve es bonito, que aquí hasta da gusto ver llover, coño. Aí está, sí, señor, dicindo as estupideces propias da súa condición de turista. Un aplauso para él. E por outra banda temos a outro concursante, nada máis e nada menos que o Apóstolo Santiago. Como lle vai, Apóstolo? Así, porque estou un poquinho mal do estómago que tuve na catedral. Uy, qué bonito. Entonces usted habrá visto el cacharro ese que vuela, que creo que es una maravilla, ¿no? Non, home, non, nesa catedral non, na outra catedral, na outra. Xa, refírese vostede ao churrasco da golada, chimichurri milagroso. Vostede sí que sabe, Apóstolo, pillabán. Ai, deberían de prohibir esos sitios. Sí, home, sí, ai, que me parto. Veña, imos coa pregunta de hoxe, atención. Por esas cousas que teñen as herdanzas aquí en Galiza ou Galicia, quedalle a vostede un pendello de pedra no medio do camiño do Santiago. A pregunta é a seguinte: que faría vostede co pendello? Turno agora pro Apóstolo. Bueno, pois eu co pendello facía un museo, o Museo do Peregrino, e ali tería estampiñas, tería reliquias, e o máis importante, vendería souvenirs. A venta de souvenirs, sí señor, algo moi galego. Boa resposta. Imos ver que di o noso galegómetro, que neste caso marca un 80% de galeguidade. Felicidades, Apóstolo. E agora o seu turno, turista. Atención, Ramiro. Que faría vostede cun pendello de pedra no medio do camiño de Santiago? Pero, hombre, gallego, vamos a ver. Es que eso es de cajón, pero de cajón de madera, Tú a mí me das un pendello de eso y te pongo un restaurante de sopa, pollo y melocotón en almíbar que me forro. Menú de peregrino 15 euros, menú infantil 12 euros, japoneses 20 euros. Vamos, que seguiría la consigna de ave de paso, cañonazo. Venga. Ui, unha casa de comidas para forrarse cos peregrinos. Boa resposta, unha resposta moi galega. A ver que di o noso galegómetro. Atención, turista, porque marca un 100% de galeguidade. Felicidades, señor Antúnez. Apóstolo, hai que espabilar, É que estou un poquinho mal do estómago. Sí, xa, excusas. Ata outra, Galiza. Ata sempre, Galicia. ¡Cari! ¿Qué gano yo? ¿Qué gano yo, Cari? ¡Pasa! ¡Qué estúpido! Pois si, xa temos os resultados e non temos dúbidas, porque todos apuntan cara ao mesmo sitio. Temos o seu diagnóstico, me cago na hostia. Me teño... Como bien que iba, iba bien, tío, ya... Qué bonito. Se me ha ido un poco lo que es el santo al cielo. No sé si se ha notado. Es que... Las tres entraditas que te hice yo, pero Claro, no, no, es por la No, es cámara. Que aquí hasta da gusto ver llover, hombre. Ahí está diciendo as estupideces propias de estas... ¡Una mierda! Eli, hoy fue merda. Pues no, señor, no, señor. Se me ha ido el texto a tomar por culo. Esperad, esperad. Oeste, teño aquí o guión arriba da mesa.
Se non importa, nin tanto me ten. Nin importa, hostia. Boas noites, galegas, galegos, cidadanía. Neste intre do programa chegamos ao momento que menos nos gusta. Nesta televisión pública non deberían estar permitidas estas astracanadas. Que vergonza. Vexe. Ai, tamén comín, apóstolo. Mima, pero eu creo que nos pasamos algo co Tintorrito, E vostede, tal e como está, non debería de coller o camión. Pero que di, home, que quere que o deixe aquí? Home, por favor, tranquilo, home, que eu controlo, Home, mexe por dentro. Perdón, home, desde logo canta razón ten, Como se ve que andou vostede polo mundo adiante. Carallo, vaya tranca, amigo. Mira, miña. Ai, perdón, Que, apóstolo? Está bo churrasco, non? Que me está poñendo cheo de orina por todos os sitios? Ai, non que se poña asco. así, non se poña así. A vostede gusta o churrasco, señor. É como toda próstata, horrible. Tranquilo, home, non fai falta poñerse así, Non é para tanto, tranquilo. Serena, como estás, O outro día en Santa Comba non estabas así. Intolerable. Inadmisible. Permítanme que me despida ata a semana que ven cunhas verbas floridas da nosa literatura popular. O pasar por Camariñas, pasei cantando. As nenas de Camariñas quedan no río, quedan lavando. Boas noites a todas e a todos.